Echamos fin a estes 7 anos. ¡Viva! Quedaron en 11 meses de condea de penitenciaria que non vou cumprir, evidente. É unha multa de 750 euros. A barbarie da xustiza é inxusta polos tempos. Eu levo 7 anos, hostia, 7 anos esperando a que se faga xustiza. Inventaron toda unha tramoia porque eles saben, os que realmente denunciaron que non están aquí hoxe, os uniformados, non están aquí, eles saben que eles fixeron moitas cousas malas, que fixeron estafas, que fixeron moitas cousas, que eles saben que eu sei moitas cousas tamén de clubes de alterne e que teñen que tapar e queren que eu este adentro para que eu cale, que me silencie, pero aquí están os ecos. Esto sorpréndenos que cando xa o xulgado que levaba o caso tiña terra sobre xe, o sea, a fiscalía que teña de repente tanto interés en reabrilo, cando nos entendemos que non hai razón ninguna, sino son razóns de tipo político e ideológico, non? A compañera Laura é unha persoa que se ten destacado nos últimos anos polo seu traballo que hai inmigración, con a forte implicación, mesmo facendo denuncias de redes que estaban montadas, redes ilegais que traían inmigrantes fundamentalmente de Marrocos e moitas veces obrigados a pagar cantidades importantes. Primeiramente agradecer a todas as compañeiras que están aquí hoxe. Pareceme que non veñen por min, sino que veñen por todo o tema da solidaridade. A solidaridade neste país, ser alguén que te movas coa xente por diferentes causas, está a ser repercutido na xustiza dunha maneira cruel. Temos moitas compañeiras que están xa nas cadeas, temos moitas compañeiras e compañeros que están por entrar e parecenos que a barbarie do Partido Popular ten que paralizarse dunha vez por todas.